esta edición número 36 das Xornadas Luisa Sorei, que organizará a Academia Galega de Ciencias a través dun convenio coa Deputación de Lugo. Saudamos tamén as persoas que nos están seguindo online a través da canle YouTube do Servizo de Audiovisuais da Deputación de Lugo. Agradecemos a súa presencia, tanto a dos que están aquí presencialmente como a dos que nos siguen a distancia. A conferencia de hoxe, que se enmarca dentro da temática xeral destas xornadas, que é sobre o sector forestal galego, retos, fortalezas e debilidades, o papel das frondosas. Unha das debilidades importantes do sector forestal galego é o minifundio, que a propiedade, sobre todo a propiedade de propietarios particulares, que se estende por aproximadamente 1.400.000 hectáreas, de case a metade da superficie de Galicia, pois está en mans de moitos propietarios, falase de uns 450.000 propietarios ou familias propietarias. É moi repartida, a superficie media de cada propietario pois é do orde de 2 ou entre 2 e 3 hectáreas, pero divididas ao mellor en 10, 15 ou 20 parcelas, onde a superficie media está entre 1.000 e 2.000 metros cadrados. Por iso, o tema que traemos hoxe, oportunidades do asociacionismo e da necesidade de asociarse entre os propietarios, asociacionismo cara a xestión sostible do monte e tamén compensación dos servizos ecosistémicos, pois eu penso que é ben acaída por esas circunstancias que acabo de comentar. E sobre ese tema nos vai a falar Xosé Covelo Míguez, a que lle agradecemos que nos acompañe e que forme parte do elenco de relatores desta edición das xornadas. Xosé Covelo, pois tamén é exalumno da Escola Politécnica Superior de Enxeñería. El realizou os estudos de Enxeñería Técnica Forestal na Escola de Pontevedra, da Universidade de Vigo, e a de Enxeñería de Montes na Universidade de Santiago, na nosa Escola de Lugo. Actualmente é o director da Asociación Forestal de Galicia, ten 20 anos de experiencia no sector forestal galego, traballando en distintos ámbitos. Eu creo que o primeiro traballo que tivo foi con nós, precisamente un traballo de investigación sobre xestión de masas de frondosas, ao rematar a carreira, me imagino que sería. As súas principais liñas de traballo son asesoramento xeral a comunidades de montes e propietarios forestais particulares, comercialización e valoración de madeira, coordinación técnica de grupos de certificación, de xestión forestal tanto polo sistema FSC como polo sistema paneuropeo, PEF, experto tamén en servizos ecosistémicos, que é unha das temáticas que vai a tratar hoxe, tamén en asesoramento e promoción de proxectos de absorción de carbono no ámbito forestal e en constitución de agrupacións de xestión forestal conxunta, un tema no que a Asociación Forestal de Galicia está moi involucrado, axudando a pôr en marcha máis dunha dúcia de asociacións forestais de xestión conxunta que esperamos que funcionen ben e, polo tanto, que sirvan un pouco como espello, para que outros se animen, porque, como decíamos, o asociacionismo, dada a fragmentación da propiedade, é algo esencial.
Bueno, pois eu non me estendo máis, e xa lle damos a palabra a Xosé para que imparta a súa conferencia. Vale, boas tardes a todos. Antes de nada, obviamente, moitas gracias ao convite do profesor Antonio Rigueiro, a Deputación de Lugo, obviamente, e a Real Academia de Ciencias Galegas por darme esta oportunidade de retornar a miña segunda casa, non? Para min Lugo sempre foi, unha vez que traballas e vives en Lugo durante un período, pois te axintes dentro, entonces é unha honra poder volver a Lugo de vez en cando e recorrer este magnífico lugar e esta magnífica cidade coas súas murallas e esa idiosincrasia da xente tan peculiar que a mí tanto me gusta, non? Bueno, vamos a facer un poquinho, entonces, un relatorio, espero que non sea moi denso e que vos satisfaga, non? Un relatorio de diferentes ideas, conceptos, iniciativas relacionadas co cooperativismo, co asociacionismo, con traballar de forma agrupada, con buscar posibilidades e sinerxias máis alá do individualismo, non? Unha asociación se crea con esa finalidade, sumar entre todos para superar problemas, non? Entonces, gran parte da conferencia de onse vai falar sobre esa cuestión, non? Como nos agrupamos para solucionar determinados problemas ou buscar novas alternativas ou facer viable diferentes aspectos ou montes ou situacións ou problemáticas relacionadas co eido forestal en Galicia. Daí o título un pouquiño da ponencia, Oportunidades do asociacionismo cara a xestión sostible dos montes, e entraremos cara ao final no tema da compensación de servicios ecosistémicos. Entonces, o primeiro que hai que comentar é que o tema de asociarse, de traballar de forma conxunta no eido forestal, xa ben recollido en determinada legislación. A Lei de Montes Veciñais fala das comunidades de veciños, podrán mancomunarse, agruparse, vinculados aos montes veciñais, obviamente, pero a súa vez pódense agrupar as comunidades de montes en mancomunidades. Sempre estamos cun concepto transversal a calquer legislación forestal de traballar de maneira conxunta. Bueno, pois aí tedes eses parágrafos, non? O artigo 47, o artigo 15 da Lei de Montes Veciñais e Mancomún. A Lei de Montes de Galicia fomenta o asociacionismo forestal, vale? As actuacións da Administración Forestal serán prioritarias ou irán enfocadas a dar resposta ás demandas das asociacións de propietarios forestais. Daí, bueno, ven un pouco a necesidade de que vayan existindo tamén asociacións no territorio para representar e ser voz dos propietarios. A legislación o recollía, pero a legislación non o recollía porque fose unha iniciativa que viñese de arriba para baixo, senón que os propietarios se daban conta xa no ano 86, no ano 12, previamente da necesidade de traballar de maneira conxunta, polo cal se demandaba de que as asociacións e a forma de asociarse e de traballar de forma cooperada aparecese recollida na legislación, non? Como así en determinados artigos. O Consello Forestal de Galicia, un órgano participativo promovido pola Consellería de Medio Rural e Asunto de Galicia, tamén fala de que participarán as asociacións de propietarios de propiedades forestais, titulares de montes, de comunidade de montes. Entonces, lle están dando tamén un hueco na representación e no debate político de política forestal do país, non? Ese é un pouquiño a introdución de cara a que a legislación xa contempla a fórmula de asociarse, de agruparse, de traballar de maneira conxunta. Pero antes hai que dar un paso atrás, non? Que tipo de propiedade temos en Galicia? Temos propiedade pública, montes veciñais e Mancomún, por todos coñecidos, non? Diferencial a outro tipo de montes que hai en outras partes da península, non? É unha figura moi especial onde os veciños se autoxestionan. Monte Veciñais e Mancomún ven sendo, ao final, traballar de forma cooperativa e de forma conxunta para xestionar un territorio. E os montes particulares, vale? 1.300.000 de hectáreas aproximadamente de montes particulares, 660.000 de montes veciñais
e moi pouquiña superficie pública, 53.000, a diferencia de outras partes da península, non? Esa é a foto da realidade da propiedade en Galicia, aproximadamente. Vale. Obviamente, miramos que hai 500.000 de propietarios particulares. Eso quere dicir que en todas as casas de Galicia hai propiedade forestal. É imposible que nunha casa non haxa algunha propiedade forestal. Montes veciñais, hai 3.000 e pico montes veciñais, vale? E montes públicos 238. Este é un esquema desa estrutura de ir agrupándose, os montes veciñais se agrupan en mancomunidades, os propietarios particulares se poden agrupar en agrupacións ou asociacións de propietarios locais, comarcais, e en grandes asociacións, son asociacións de tamaño regional de propietarios forestais, e esta, a súa vez, en confederación de asociacións de propietarios a nivel estatal ou a nivel europeo, non? Poñemos aí donde nos situamos, está a Asociación Forestal nese escalón de Asociación de Propietarios Forestais a nivel regional, autonómico, que a súa vez está integrada en COSE, que é unha confederación de propietarios a nivel estatal. Hai agrupacións de propietarios, isto se descoñece por moita xente, non? En Murcia, en Cataluña, no País Vasco, e temos moitas relacións con eles porque hai problemas comuns e a veces hai solucións diferenciais que podemos replicar. Volvemos a falar de cooperatismo e de cooperar, de buscar solucións de forma conxunta. E depois está USE, que é a Unión de Silvicultores do Sur de Europa, que é unha agrupación de diferentes confederacións de propietarios francesas, italianas, de Portugal, de España, donde tamén dáse voz en Bruselas, dos problemas que poidan vir, das circunstancias que poidan vir, das necesidades legais que se poidan defender ou tratar dende a Unión Europea en Bruselas, basicamente. Este é unha organización de menos a máis ou de máis a menos da distribución e da coorganización e cooperación e asociacionismo na que a Asociación Forestal, na que eu son o director, se atopa nesa zona intermedia, non? A asociación, hai que presentarse, unha asociación sen ánimo de lucro que se constituiu no ano 86, por próximo ano chegamos aos 40 anos de traballar para 27.000 propietarios forestais entre particulares, comuneiros, unha gran cantidade de comunidade de monte, 242 aproximadamente, e sumamos 120 e pico mil hectáreas de monte galego entre particulares, comunidades, algún monte público, cada un coa súa peculiaridade e a súa problemática e as súas necesidades. E aí onde estamos traballando dentro da asociación, buscando sempre ese traballo cooperativo de crear sinerxias. Os fins de unha asociación poden ser similares a outras, pero basicamente defender os intereses dos asociados ante as administracións, ante a industria, no caso do eido forestal, ante outras entidades do sector forestal, dar solución ou buscar información, asesoramento I+D que poida mellorar a silvicultura, a xestión sostible dos montes, divulgación, formación, aumentar a rendabilidade daqueles montes para que se podan autososter, non? E de forma equilibrada cos recursos forestais que conteñen. Como toda asociación, é democrática, existe unha xunta de goberno, cada 4 anos se elixen os representantes, presidente, vicepresidentes, de montes particulares veciñais, de forma asamblearia, e temos un equipo técnico que fomos configurando nestes 40 anos de 24 profesionais, 14 mulleres e 10 homes, de diferente formación, forestais, montes, expertos en economía, contabilidade, administración, porque nesas líneas de formación, porque é o que nos últimos anos, nos últimos 40 anos, se foi vendo de que os propietarios necesitaban ter especialistas específicos para a labor que fan nos seus montes. Representación institucional fundamental dunha asociación que este en contacto coas institucións, porque ao final son os que marcan a legislación, son os que marcan líneas de axudas, son os que establecen medidas que poden axudar ou a veces supoñen trabas.
Entón, se participa pois eso, en Fundación Arume, Consello Forestal, Mesa da Madeira, en COSE, en USE. Bueno, temos aí un relatorio de entidades nas que se participamos co fin de crear sinerxias. Bueno, outro esquema onde se mira que se participa e se aporta e se fan alegacións á lei de incendios, a reforma de fiscalidade, temas de uso social dos montes, a Fundación Arume, o Consello Forestal de Galicia. Bueno, participamos en diferentes cuestións coa intención de ter ou de conseguir a mellor resultado para os problemas dos propietarios. Actividades de formación prácticas, certificación forestal, proxectos de I+D, publicacións, asesoramento, visitas técnicas, todo con esa finalidade que comentaba antes. A revista O Monte, que se publica periódicamente, unha página web que ten moita información para os socios e non socios, con manuales, suxerencias, cuestións diversas que van na línea da xestión forestal sostible, unha rede de montes demostrativos para facer experiencias, neste caso do Pico Sacro, basada en frondosas, notas onde se basea na silvicultura, que sirvan para replicar boas prácticas no monte, por outros propietarios. Unha cuestión importante que tamén se consigue con esas sinerxias, os propietarios nos van pasando tamén os precios da madeira, contactamos con industriales e sacamos, creo que unha das únicas informacións públicas para os asociados, obviamente, e a veces nos piden algúns medios de información de precios medios da comercialización de madeira e tamén de comercialización de outros produtos, mel, cogumelos, castañas, que tamén intentamos recoller e mostrarlo, poñerlo a disposición do asociado para que sepa en que rango de prezos, que posibilidades pode ter a súa finca ou o seu monte coa produción que cada un teña. Esta é unha tabla de precios de diferentes destinos. Se organizan subastas tamén para a venta de madeira, en proxectos de I+D, Interreg, Biotefor, LIFE, diferentes proxectos que nos permiten captar conocemento para transmitilo ao propietario para que o poida aplicar nos seus montes. Entonces, agruparse para avanzar cada xestión forestal sostible. Ese é un dos grandes motivos dunha asociación. E se engadimos a pata da sostenibilidade, o que buscamos é mirar que fórmulas de cooperar para que o que se faga no monte sexa ambientalmente apropiado, a pata medioambiental, económicamente viable, obviamente, ten que ser tense que autososter, non somente basándonos nas axudas, que tamén, pero temos que buscar a capacidade de que o que se faga no monte se poida manter económicamente e que sexa socialmente beneficioso, porque o monte ao final, na maioría dos montes son abertos, son de acceso, os montes veciñais sobre todo, a todo o mundo, e todo o mundo disfruta, non? E aínda que non achegues ao monte, hai servicios que aportan, que aínda que estén aí ao lonxe, están aportándonos o tema do oxígeno, de beneficios ambientais, etc. Aquí temos un repertorio do que se chaman servicios ecosistémicos que poden aportar os montes, de abastecemento, de regulación, culturais, madeira, alimentos, enerxía, fibras, tema de esparcemento, de uso recreativo, hídrico, de carbono, de absorción de carbono, polinización. Esta é unha imaxe moi explicativa. Entonces, a onde chegamos? Cando falamos de xestión sostible dos montes, temos que demostrar, moitas veces nos atopamos que temos que demostrar que o monte é sostible, aínda de que per se sea sostible. Obviamente estamos nunha sociedade onde que temos que ter criterios, eu sempre poño un exemplo. Vamos a comprar un kilo de carne, cando teñen o sello de terneira galega, pois é diferencial a que non teña un sello que che diga de que hai un seguimento por detrás, uns criterios, unha crianza en extensivo, unha serie de condicións. Pois isto mesmo pasa no monte. Temos que demostrar, ensinar o que se fai no monte
e para elo existen a certificación forestal. Que é a certificación forestal? Pois é metodoloxías, uns estándares con uns criterios para evidenciar que nun monte se están facendo as cousas, como digo eu, con sentidiño. Pedir os permisos, obviamente, cuidar de que non queden restos, refugallos no monte, facer se se fai unha corta, repoñer, diversificar o monte, establecer medidas de prevención, restaurar os camiños, potenciar aqueles entornos de biodiversidade que pode existir no monte, unha charca, unha carballeira, vale? Que é o que pasa? Si cada un dos propietarios quere certificar individualmente, iso sale moi caro. Hai que contratar un auditor, hai que facer un control técnico, hai que facer unha serie de informes. Entonces, unha solución que existe en diferentes formatos en toda Galicia e en determinadas comarcas de España é agruparse, formar un grupo de certificación. Aí, dentro da Asociación Forestal de Galicia, creamos o noso grupo no seu día, tanto do sello PEF, como do sello FSC. Son os dous principais sellos de certificación de xestión forestal sostible que existen a nivel mundial e, desa maneira, logramos que o custe para os propietarios, sobre todo para o pequeno propietario, da certificación sexa moi baixo. Vale? Si cada un fora individualmente, o coste sería moi elevado. Entonces, facemos ese grupo, traballamos de forma conxunta todos. Existen zonas de reservas, zonas máis produtoras, zonas de uso social, e entre todos funcionamos como unha gran casa, non? Con diferentes habitacións, pero todos cohabitando e indo no mesmo camiño. No noso grupo de certificación PEF, pois está auditado por AENOR, 9.370 xestores, 21.000 montes e 51.000 hectáreas, e no DFSC, pois auditado por SCS Global Service, con 7.900 xestores, 17.000 montes e casi 43.000 hectáreas. Bueno, algún monte se certifica outros noutros e algúns dous, porque é unha opción que hai, non? Poder certificarse nun ou noutro grupo en función tamén dos beneficios que che poida ter, porque depois tamén hai beneficios por agruparse e certificarse. Tema de que si podemos pedir unha línea de axudas temos máis puntuación, si vamos a vender a madeira, pois poderemos ter €1,5, 2, 3 euros por tonelada, todo supeditado a que hai que facer uns criterios e hai que seguir unha serie de medidas de xestión sostible no monte, que eso nos encargamos os técnicos de explicar, vale? Pero, como digo sempre, é medidas do sentido común, vale? Tamén temos un grupo de cadena de custodia para pequenas empresas, vale? Con 22 empresas, que tamén é un paso intermedio que intentamos dar apoio. E chegamos a outra fórmula que estamos traballando na Asociación Forestal de xestión agrupada, non? Neste caso é o concepto de venda agrupada de dereitos de carbono. Sabedes que nos montes absorben, a arbolado absorbe carbono, absorbe CO2, quedase coa C na madeira, o carbono, e emite oxígeno, non? Existen determinadas plataformas ou fórmulas para poder recoñecer a labor dos montes para absorber carbono, e despois existe determinadas empresas que por responsabilidade social corporativa están dispostas a apoiar a proxectos de absorción de carbono no monte, como digo eu, o plancton no mar, pero nós non somos de mar, somos de monte, entonces nos centramos na nosa especialidade, non? Están dispostos a aportar recursos, dar apoio na súa responsabilidade social corporativa para que esas masas sigan durante moitos anos mantendo carbono, non? Aí acumulado. Entonces, que é o que nos atopamos? Bueno, pues en España principalmente está funcionando o rexistro do Ministerio de Transición Ecolóxica, que permite inscribir certos proxectos, que sexan creación de novas masas en zonas rasas forestais, non se pode plantar en zonas agrarias, non se pode plantar para produción de madeira. Para produción de froitos, sí, non? E despois en zonas que se restauran tras unha catástrofe, como pode ser un tema de incendio. Entonces, ese rexistro recolle a eses proxectos, hai que facer o informe técnico oportuno, nós nos encargamos de facer ese informe e de maneira agrupada vamos escribindo diferentes proxectos no rexistro do Ministerio. Pero, sobre todo, o interese é a venda do carbono
A veces a empresa non quere andar a comprar 5 toneladas de aquí, 20 de lá e 30 de lá. Queren 400 toneladas. Nos ofrecémoslle paquetes. Entón, facilitamos que os proxectos inscritos dos propietarios forestais, vale, se poidan vender en paquetes agrupados, vale, e podan obter pois, un ingreso directo polo tema do carbono que lle vai a axudar a manter, a soster o seu monte, vale, a mellorar as condicións desa masa sobre a que se dá ese beneficio, ese ingreso, non, económico, e, ademais, potenciar outras externalidades que tamén son moi valoradas en esta cuestión do carbono, non? Como poden ser temas de biodiversidade ou de conservación do suelo, vale? Aquí temos un pequeno plano de Galicia onde temos concentrados marcadas diferentes proxectos que están inscritos e temos a evolución dende o ano 2014 hasta actual dos proxectos que dende a Asociación Forestal se xestionou a súa inscripción e vaya por diante que a inscripción sempre se fai a nome do propietario. Nos únicamente facemos labor de intermediación e de captación de empresas que queren comprar para venderlle lotes agrupados de as toneladas dos propietarios e despois se lle repercute ese ingreso para que xestionen o monte da mellor maneira posible. E, por encima, aínda o que facemos é facer un seguimento deses proxectos, desas masas, para que sigan cunha xestión sostible e non queden en abandono. Vale? Iso é importantísimo. Así, unha cifra do noso, nos chamámoslle Galicia Resenera, un programa Galicia Resenera. Podedes ir á páxina do Ministerio, se buscades por Galicia Resenera, mirades todos os que de maneira agrupada fomos inscribindo no Ministerio. Entón, ata final de 2024, pois restauráronse, co apoio de dereitos de carbono, 3.425 hectáreas, que conste que é o mercado voluntario, onde as empresas non teñen a obriga de compensar, pero sí que están dispostas a aportar unha cantidade para apoiar estes proxectos. Despois hai o mercado regulado, que iso depende das altas instancias, digamos, e son empresas que teñen obligación, pero o mercado do registro do Ministerio non pode entrar no mercado regulado. Chegarás algún día, pero de momento non. Aí temos información da superficie restaurada e o número de proxectos de absorción dentro do programa que chamamos Galicia Resenera, non? Destes proxectos de absorción, pois, se compensaron xa 189.014 toneladas de carbono, e xerou un ingreso para os propietarios, o 93% deses ingresos foron para os propietarios directamente, de 4,75 millóns de euros. O sea, unha cifra importantísima. Obviamente hai que ter as características para poder acceder a esta cuestión, non? E ese porcentaxe que se podedes ver aí descontado é todo o traballo de seguimento, de cartografía, de información, e de seguimento e de captación de empresas ou relacións con empresas para poder conseguir facer captar o recurso, o apoio que quere facer esa empresa en base á súa responsabilidade social corporativa. Esta é outra fórmula de traballar de maneira coordinada, conxunta, agrupada, que estamos facendo dende a Asociación Forestal de Galicia. Bueno, e aquí temos unha colección de empresas que están interesados no tema de apoiar os proxectos de absorción, bastante amplia. E daqui vamos a pasar a outra cuestión que falaba antes Antonio, que é o tema que está bastante en boga últimamente. É outro exemplo de traballo de forma agrupado. Para min é un dos máis complexos de todos os que podemos facer como técnicos ou enxeñeiros de montes, non? Que é a agrupación forestais de xestión conxunta de pequenos propietarios, sobre todo. Entón, unha agrupación forestal de xestión conxunta, basicamente é un terreno, vamos a partir quedémonos con idea dunha imaxe dun terreno, dunha superficie onde en Galicia, sabedes, hai minifundismo, 0,1 hectárea, 1.000 metros, 2.000, 500, 400, 30 metros cuadrados, en algunhas zonas pode haber 2 hectáreas, unha sucesión de propietarios, aquí mirades perfectamente nesa gráfica, a cantidade de parcelas, nese terreno, a cantidade de parcelas catastrais que hai, non? Xestionar iso de forma individual cada vez é máis difícil. Xa non sabemos quen é o propietario a veces, os descendentes
do propietario original ou dos nosos avós ou dos nosos pais xa non estamos vinculados, xa chegar aí ao medio, chegar co tractor aí ao medio pasando por todas as outras parcelas ou por camiños antigos que xa están cerrados é inviable. Entón non queda outra fórmula que nunha situación de minifundismo e das dificultades orográficas que hai en Galicia e en outras zonas da península, que traballar de maneira agrupada, como se facía antes. Antes, eu sempre digo, de antes de cando íamos, tampouco foi moito, pero a miña nai ou a miña avoa, cando iban a cavar as patatas, iban primeiro a dun veciño, despois a do outro, e iban todos ao do barrio. Cavábamos todas as patatas, recollíamos todas, e despois volvíamos todos a plantar as fincas unha detrás da outra. Era unha agrupación forestal non, é unha agrupación de xestión conxunta sin darse conta, non estamos inventando nada novo, pero para que entendamos o concepto, xa se facía no seu momento, por que non volvemos a recuperar traballar, obviamente de maneira profesionalizada, con apoio técnico, para intentar facer as cousas da mellor maneira posible, non? E sobre todo porque o propietario, ao non vivir máis nas cidades, haber unha desvinculación, a veces lle resulta máis cómodo que haxa un xestor que lle dé apoio, non? Entonces, as agrupacións forestais de xestión conxunta, pois, bueno, presentan a máxima liberdade para configurar un perímetro de xestión, hai que ir buscando accidentes orográficos ben definidos, camiños, regueiros, de tal maneira que este ben delimitada a superficie, non se require unha superficie mínima, ainda que convén que como mínimo, bueno, pois estemos falando de 3 hectáreas, porque cousas máis pequenas, pois ao final volvemos o mesmo, non? Que exista unha delimitación clara, hai que contar co 70% da superficie do interior do perímetro cedida, posta a disposición da agrupación que queira participar. Se non temos ese 70%, non podemos registrar. Hai un registro da agrupación na Xunta de Galicia, na Consellería de Medio Rural, donde oficializamos ese perímetro como superficie para xestionar de maneira conxunta. Necesitamos, fai falta o 70% de confirmacións de propietarios que estén dispostos. 70% da superficie. Aqueles que non se adiran a esa agrupación, o que sí que van ter é que van por libre, pero teñen que manter o seu monte nunhas condicións de xestión forestal mínimas, E a superficie de descoñecidos, o que se atope en situación de abandono, podrá pasar a ser xestionado pola agrupación previa inscripción no Banco de Terras. Isto é un resume moi rápido. Falar de agrupacións, podemos estar aquí falando 2 horas, pero con esta pincelada penso que nos enteramos e nos poñemos un punto de partida ben claro do que estamos falando. Tamén hai a posibilidade de que entren parte de superficie de montes veciñais. A veces é interesante, temos un monte veciñal, temos un enclavado, interesa facer unha agrupación do enclavado co monte veciñal. Temos un monte veciñal e temos unha zona de lindeiros de propietarios que non hai xestión. Alguna zona de Galicia pasa, noutras non. Non hai xestión, entonces o mellor a propia comunidade é quen dinamiza xestionar e colabora. Pois podría entrar a parte da superficie dentro dunha comunidade, dunha agrupación para dar apoio tamén á xestión dese terreno, que está en abandono. E quero poñervos algúns exemplos reais dos que estivemos traballando últimamente. Este é unha agrupación en Mondariz, Vila Sobroso. Hai parcelas, aí xa se miran as parcelas grandes, son neste caso de unha entidade local menor, e despois enclavadas e entrecruzadas diferentes parcelas de propietarios particulares. 46 parcelas, 20,34 hectáreas, 32 parcelas propietarios diferentes. É importante no tema das agrupacións ter en conta de que ten que haber vontade, polo menos dunha serie de veciños da zona. Eu sempre digo unha cousa, eu podo chegar ali, explicar a fórmula, dar apoio, pero eu non son o veciño que vivo ali. A xente non me vai ter desconfianza, obviamente. En Galicia, normalmente, somos moi desconfiados de per se, van desconfiar. Entonces, o primeiro é que a xente dali se saquen demande, que este disposta a traballar para formar esa agrupación, porque ao final vas a ter que
falar co veciño, localizar quen foi o descendente de Antonio Ramírez, que era o bisavó, que tiña aquela finca, aquela dindeira coa túa. Hai que facer un traballo tamén de localización no que ten que implicarse a poboación local e os propietarios locais. Iso é importante. E os técnicos daremos todo o apoio que proceda, non? Outra, en Moriscados tamén. Agrupación de Brete, 34 parcelas, 25,33 hectáreas, 17 propietarios forestais. Aquí entra tamén superficie de monte veciñai. Xa mirades que é un queso gruyer, propietarios monte veciñai. Vale? Hai numerosas coasísticas. Este é todo propiedade particular. En Silleda, agrupación de Moalde. Estas son 278 parcelas, mirades aí perfectamente como está moi subdividido. 64,54 hectáreas, 56 propietarios diferentes. Iso quere dicir de que hai propietarios que teñen diversas parcelas. E quere dicir que o mellor tes unha parcela aquí, outra lá e outra acolá. Iso quere dicir de que o día de que queras traballar, o mellor tes unha hectárea, pero tes 1.000 metros, 2.000 metros e 3.000 metros. Se che dificulta. Desta maneira vamos a poder traballar optimizando cada zona e ter o beneficio proporcional que corresponda pasado o tempo. Vale. Esa é unha cuestión que tamén dicir, e que beneficio saca o propietario? Bueno, primeiro é identificación da propiedade. A maioría do catastro está mal, con titulares mal identificados, ou sin titulares, ou coa xeometría do catastro diferente á realidade. Ese é o primeiro que é beneficio. Porque vamos a facer agrupación, vamos a recompilar a documentación, vamos a facer medicións dos muros, dos marcos e vamos a reestruturar, ou polo menos vamos a intentalo. Temos que lidiar coa administración, sobre todo co catastro. Despois tamén, se é unha zona de alto risco de incendio e está abandonada, reducir que aí se produzca ou que avance un incendio de cara a zonas de casas. Aquí non teño, pero aquí se mirade na zona sur, aí saí unhas naves e hacia o sur hai diferentes vivendas, vale? Aquí tamén hai unha zoniña tamén na zona surleste, hai unha pequena zona de vivendas. Aquí tamén hai unha vivenda. Nesta de Moalde hai zona de piñeiros, hai zona de pastos, hai zona que vai ter unha vocación de produción de castaña, que hai xente interesada na castaña. Noutras hai zonas de piñeiros, con posibilidade de piñeiros. Hai zonas de frondosa, vale? Hai zonas de eucalipto tamén que necesitan restituirse. Agrupación de Momán, principalmente de piñeiros, con algunha parte de frondosa. En Sermade, 72 parcelas, 29,76 hectáreas, 28 propietarios diferentes. Vale. Hai moitos casos. Esta zona, agrupación de Montes Vigo Sur, se agrupou, foi promovida pola comunidade de Monte de Sallán, falou cos seus veciños e ese enclavado que está perfectamente identificado, o azul é o Monte Veciñal, o enclavado son propietarios particulares. E isto vai ser todo para crear unha área de defensa estratégica no entorno de Vigo e transformar esa zona que tiña acacias e bastante eucalipto, transformalo nunha zona de frondosas caducifolias que fagan unha función de parapeto antiincendios. E esta zona arbolada que está no norte é unha das áreas recreativas, parques forestais con máis visitantes que hai na comarca de Vigo, polo cal ten a súa lógica tamén para o uso socio-recreativo. Estamos falando xa de servicios ecosistémicos. Vale? Barcela, en Arbo, aquí entra tamén Comunidade de Montes, con moitos enclavados, e aquí hai unha peculiaridade. 180 parcelas, 30 hectáreas, 21 propietarios diferentes. Esta parcela, esta zona toda é unha antigua mina romana que ocupa toda a superficie de monte veciñal e de montes particulares. O aire libre, non? Se mira, aquí non se pode mirar, pero esta zona de aquí central, onde se mira que hai unhas parcelas particulares alineadas, é a zona de saída de cando botaban a auga e iban escarbando para que ir localizando posibles zonas ou vetas de ouro, non? Está catalogada, protegida con patrimonio. Vamos a ter que ser moi imaginativos para poder facer aí unha intervención interesante, porque agora hai que captar recursos, pero aí a vocación é protección do patrimonio e o mellor pasado o tempo, unha zona zona cultural ao aire libre do patrimonio romano que hai ali, que aquí
En Lugo sabedes moito do tema do patrimonio cultural romano, pois no sur de Galicia, abaixo é o río Miño, para que entendades, unha actividade mineira que había de origen romano, non? Outra das agrupacións, xa para ir rematando, é esta de Entre os Lameiros, que está no Concello de Piñor. 125 parcelas, 32 con 10 hectáreas, 21 propietarios, todos particulares, vale? Esta para nós é unha das agrupacións máis avanzadas que temos. Se creou a agrupación, temos aí as reunións coa xente, se visitou o campo, se constituou unha asociación para rexir e gobernar a agrupación, se estableceron acordos, todo vai con documentación, con acordos por escrito, para que cada un sepa o que hai, o que se vai facer e o que non, ou polo menos intentar, porque todo vai depender de que nós como técnicos vamos a intentar captar recursos económicos dos servicios ecosistémicos, da pouca madeira que asa no monte, ou de subvencións, obviamente, e de línea de financiación. Aquí xa se conseguiu unha pequena actuación no monte gracias a un proxecto da Fundación Biodiversidade, vale? Do Ministerio, e se fixeron xa, pois en cuestión de 2 anos non había ninguna intervención do monte e se fixeron unhas importantes intervencións en masas de frondosas, recuperación de camiños antigos, recuperación de pistas para a prevención de incendios e rozas para a prevención de incendios e desmestas en piñeiros que estaban abandonados dende o ano 97. Se certificou PEF e FSC, previamente se fixo xa o proxecto de ordenación, se fixeron eses traballos, xa hai contratado unha clara para darlle un xeitiño ao piñeiro en estado latizal, e ahora mismo, hai 2 días, estiven co auditor no monte para certificalos en biodiversidade. Vale? Temos aí unha imaxe de rozas e se respetan os muros tradicionais, como podedes ver. Vale? Este é o camiño antigo de carros que está na zona da Carballeira, na zona contra o río. Entonces, bueno, pues ten unha serie de valores moi interesantes e está mellorando moito en pouco tempo esta zona que era, bueno, pues X parcelas individuales e ahora xa falamos dela como unha entidade, como monte de Entre os Lameiros. Vale. Vamos a profundizar entonces ahora no tema dos servicios ecosistémicos, que son potencialidades, diversificación dos produtos que ofrecen os montes, pero sempre tendo en conta de que nós estamos traballando en todas estas novas líneas de traballo de índole forestal, pensando sempre de maneira agrupada, de maneira conxunta. Para poder ter accesos aos servicios ecosistémicos, primeiro o monte ten que estar certificado. Polo cal, hai un grupo de certificación, te adires, xa damos o primeiro paso. E ahora mismo tamén estamos traballando para, unha vez certificados os servicios ecosistémicos, captar de maneira agrupada posibles doantes, entidades públicas, privadas, que estén dispostos a apoiar a persistencia dese servicio ecosistémico no monte, porque, obviamente, manter algo sempre require unha inversión. Se queremos facer uns clareos, unha prevención de incendios, temos que contratar unhas empresas e temos que, obviamente, ten o seu coste e cada un, como dice outro, cada un vive do seu traballo, non? Que son os servicios ecosistémicos? Bueno, pois aquí temos unhas imaxes moi explicativos, patrimonio cultural, auga, carbono, biodiversidade, esparecemento, paisaxe, saúde. Bueno, mirábamos antes tamén unha imaxe. Xa dicía Gretchen Daly, catedrática de Ciencia Medioambiental, e foi unha das primeiras precursoras do concepto da necesidade de recoñecemento dos servicios ecosistémicos a nivel mundial. Os ecosistemas aportan aos seres humanos servicios fundamentais para o seu benestar. Esa é unha definición simple tal. E fai un engadido. máis alá do PIB, vale, do Produto Interior Bruto. Non? Está xa dándonos unha idea de que da necesidade do servicio ecosistémico para o ser humano, para a sociedade, máis alá o beneficio económico inmediato, vamos a decirlo así. Que tamén é necesario na fórmula de madeira, a madeira é sostible, sempre a todos nos gusta ter materiales de madeira, edificacións de madeira, porque sabemos que é renovable, bueno, suplanta en parte a unha porcentaxe de outras materiais que teñen unha maior pegada de carbono, como o aceiro, os cementos.
Bueno, pois é unha cuestión fundamental. Pero hai outros servicios, vale? Suministro de servicios, alimentos, produtos forestais, auga, regulación, control de inundacións. Temos ora o pensamento na situación que pasou en Valencia, non? O tema das inundacións, como a vegetación, como a conformación do territorio fan a súa labor para evitar de reducir os danos por inundación, por erosión, sequías. Vale, cada vez é máis habitual mirar que ao cabo do ano houbo tantos falecidos por golpes de calor. Cada vez é máis habitual. Esos son servicios ao benestar da xente. E quen o proporciona? O noso medio. A degradación do terreno, obviamente a calidade do solo, o carbono acumulado no solo, a calidade do aire para respirar, para non ter enfermidades pulmonares, vale, o clima. Servicio de apoio, bueno, o solo para ter posibilidades no futuro de ter terrenos productivos para alimentos, ciclo de nutrientes, eses reservorios de carbono especiais, usos espirituais, recreativos, de ir o fin de semana, algo tan simple como ir a facer unha pequena churrascada ou ir cos nenos ao monte. Esos son servicios ecosistémicos fundamentales, non? E o patrimonio cultural. Aquí temos o máis relatar, máis definido, non? Podemos definir biodiversidade, carbono, auga, solo e recreación. Digamos que eses 5 son como as 5 principais patas dos servicios ecosistémicos máis alá da madeira, vale? A hora de certificar estes servicios e de traballar con eles, bueno, pois temos factores como a restauración da cuberta forestal natural, conservación de paisaxes forestales intactos, conservación dos bosques naturales, conservación e mantemento e aumento da diversidade das especies. Hai diferentes factores relacionados con cada servicio, beneficios que aporta cada servicio, non? Carbono, conservación, restauración das reservas de carbono, a auga, a calidade da auga, a cantidade da auga, os fluxos hídricos naturais que existen nos ecosistemas, vale? O factor esencial para o suministro de agua potable á poboación, e iso, que iramos ou non, sale do monte. O solo, restauración e mellora da condición do solo como elemento fundamental para albergar a vida e a natureza. Recreación, pois, o que comentaba antes, restauración de áreas con servicios recreativos importantes. Turismo, aí tamén se fala de turismo, e cando se dice turismo xa estamos pensando na parte negativa. Cando se fala de servicio recreativo, de turismo falase de turismo de natureza, de achegamento respetuoso á natureza, vale? É unha cuestión que quero resaltar. E aquí temos exemplos, non? Servicio recreativo, bueno, pois aquí temos en Coruso, en Vigo, un sendeiro, en Zamás, o petroglifo da Lapa Furada, bueno, o patrimonio cultural que está nos nosos montes. Eso aporta un servicio recreativo cultural, vale? Moitas veces se traballa de maneira mancomunada, como se está facendo en determinadas zonas de Galicia, en concreto en Vigo, para xestionar estes servicios de forma conxunta entre todas as comunidades de montes e os particulares que hai nese concello e poñelos en valor de forma conxunta, non cada un polo seu lado. Entonces, xa se está poñéndose encima da mesa iniciativas de poñer en valor de xestión conxunta dos servicios ecosistémicos, vale? Unha ruta arqueolóxica, vale? Restauración, esta é unha restauración que se fixo dun muiño, non puxen a foto previa, pero estaba en bastante mala situación, na comunidade de Montes de Mouriscados, en Mondariz, vale? Podo dicirvos que ali está o pobo de Crespos, que creo que non teñen cativos. Todo o mundo é xente maior, non? E cando miraron o muiño, pois foi unha alegría moi importante, porque foi o muiño onde eles de pequenos pasaban moito tempo, iban a facer a muiñada, e entonces, bueno, tamén ese patrimonio espiritual, non? Do valor da nosa memoria. Actividades ao aire libre, bueno, que se fan en moitos montes, Salláns, Castelo, as típicas áreas recreativas ou parques forestais, biodiversidade, aí temos
proxectos como en Coruso e noutras zonas onde se está recuperando a vaca loura, identificación das especies de freixo, nogueira e outros elementos de interés relacionado coa biodiversidade. O factor ligado á biodiversidade de divulgación dos valores dos nosos montes e da natureza. Bueno, aquí se miran diferentes actividades ligadas ao servicio ecosistémico de biodiversidade. Os nosos froitos que se poden utilizar do monte, non? Castañas, cogumelos, esos tamén son servicios de biodiversidade e de diversidade e aproveitamento. Estas son imaxes de un estudio de biodiversidade que se realizou tamén no monte de Mouriscados e tamén do monte entre os lameiros que comentaba antes en Piñor, non? Que, bueno, pues son as Lorena e Alba, que estudiantes de bioloxía, pues fixeron uns estudios de biodiversidade e captaron, bueno, fixeron un inventario da diferente fauna que hai no sitio, non? E sempre fago esta pregunta: cal é o valor que lle damos ao mantemento e mellora das zonas de reserva e protectora dos nosos montes? Porque a veces se dá valor teórico, tal, pero ese valor non se concreta en un apoio claro e contundente. E iso é o que queremos facer, conseguir ese apoio, ese mecenazgo ou esa involucración social para que iso poida manterse no tempo e que non recalla esa labor únicamente nos propietarios do monte, vale? O mesmo para o servicio hídrico. Cal é o valor que lle damos á auga e ao mantemento deste recurso? Bueno, pois temos que normalmente, cando nos acercamos a unha época de sequía ou pasamos unha época prolongada de sequía, valoramos a auga de diferente cando estamos en época de chuvias, non? Entonces, a auga, a súa calidade, a súa cantidade tamén depende do que fagamos augas arriba no monte, co arbolado, infiltrando, coa evitar vertidos nos pequenos regatos que terminan nun embalse ou nunha captación, vale? Aquí temos exemplos, bueno, a fervenza das lapas, que ten o seu valor tamén recreativo, pero aí existe unha biodiversidade importante. Quixen poñer aí un depósito de captación de auga para uso doméstico, importante. Servicio hídrico, por prevención de incendios, temos múltiples depósitos de prevención de incendios nos nosos montes, e aquí marquei esa rampla porque aquí se lle dá un valor engadido. Oye, que aproveitan eses depósitos anfibios, pequenos mamíferos, entonces se lle facilita poder acceder para beber e poder sair unha pequena rampla, unha actuación moi pequena, pero estás un servicio hídrico, prevención de incendios, e lle das unha componente, ainda que o elemento sexa artificial, unha componente de biodiversidade e de apoio. E, sobre todo, dentro dos depósitos, estamos promovendo, en algúns casos, poñer unhas viguetas, unhas rampas, para que os anfibios que se críen dentro podan sair por esta rampa exterior que se pon. Porque, senón, bueno, moitos deles falecerían dentro do depósito. Entonces, hai que transmitir estes novos valores de sensibilidade na xestión dos montes. Con pequenas actuacións fanse cuestións a nivel servicio biodiversidade moi importante, non? Moi importantes. Aquí temos un exemplo do que non debe ser respecto ao solo. Aquí se quedou na pedra, estas zonas de solo, son pistas mal dimensionadas e mal planificadas, onde a erosión levou todo o terreno e aí tivemos problemas de colmatación nos regatos onde foi toda esa terra, de pérdida de un substrato que era fértil e aí había acumulado carbono nese humus desa terra. Pois tamén terminou, pois seguramente no Océano Atlántico, non? O servicio de sumidorio de carbono, xa o explicamos antes, non? O que estamos facendo, pero é un servicio moi importante que se está valorando mediante, bueno, se está poñendo en boga polo tema da comercialización dos dereitos, non? Pero hai máis que iso. Aquí temos unhas masas plantadas de castiñeiro no Monte Comunal de Mos, que funciona como reservorio de carbono durante moitos anos. Unha zona de regenerado de piñeiro combinado con frondosas en Redondela.
unha masa de piñeiro que leva unha silvicultura coas súas calles e as súas podas para favorecer que aumente de diámetro e siga absorbendo, que a parte de madeira, pois durante os 35 ou 40 anos que permanezcan en pé, van estar absorbendo carbono, vale? E se despois temos a fortuna de que esa madeira termine nunha mesa destas características durante outros 40, 50 anos, aumentamos esa vida de acumulación do carbono, vale? Novas plantacións. Entón, as posibilidades son diversas, vale? E ora entro nunha última parte que é os servicios ecosistémicos e a súa certificación, non? Xa dende o ano 2009 estamos moi involucrados no tema dos servicios ecosistémicos, pero non lanzamos a certificar hasta bastante máis, hasta casi no 19, 20, 21, non? Porque non hai demanda. Se non hai demanda, se non hai unha aposta decisiva para financiar a certificación deses servicios ecosistémicos, é difícil que haxa certificación de servicios ecosistémicos. A partir de que temos un patrocinio para crear unha rede de monte demostrativos, ese patrocinio vai ligado a que se identifiquen os servicios ecosistémicos do Pico Sacro, un monte tamén de agrupación de propietarios particulares, xestionado pola Asociación Forestal, era unha zonas rasas, con zonas de mala xestión, con zonas de piñeiro, zonas de eucalipto, e se transformou toda en unha escola de silvicultura de frondosas, vale? En Boqueixón. E aí se identificaron dous servicios ecosistémicos. Un é o da biodiversidade e outro é carbono. E foi o noso primeiro monte que certificamos neses dous servicios. Que hai que facer para certificarse? Primeiro, certificarse en servicios ecosistémicos, que este certificado en xestión forestal sostible, vale? PEF ou FSC. Neste momento é necesario que este en FSC, porque FSC ten unha norma específica para certificar en ecosistémicos, mentras que PEF está traballando nesa norma ainda. Hai que realizar un informe técnico avaliando que servicio, que valores ten, se son suficientes para certificalo, e establecer todas as medidas de mellora continua para progresivamente mellorar ese servicio en ese monte. E redactar o documento de certificación, que é a base que vai guiar a labor, a metodoloxía e o seguimento dese servicio nese monte. E, obviamente, realizar unha auditoría por unha terceira parte independente que constate en campo e coa documentación de que realmente existe ese servicio e se está facendo actuacións de mellora del. Aquí temos parte da plantilla dese documento de certificación de CSE e aquí se mira que se certificou en conservación da biodiversidade, S1, fixeron as actividades de caixas de morcegos, identificación das especies, un informe por SORES, que é un equipo de biólogos estudiando os valores que había nese monte, se fixo fototrampeo con diferentes especies, se manteñen unhas charcas, se instalaron unhas zonas de madeira morta que sirven para acumular pequenos insectos, para que sexan hitos ou hábitats de pequenos insectos, se fixeron diferentes zonas con muestreo de biodiversidade, vale? Se tomaron tamén ultrasonidos dos quirópteros, dos morcegos, para identificar o número de especies de morcegos. Fíxose un estudio amplo que amparou que sí que hai unha serie de valores que sustenta que se poida certificar en biodiversidade ese monte. Obviamente, hai que definir que actividade de xestión se van a facer, que resultados se esperan, este é un gráfico, non vou profundizar nel, e que impacto positivo sobre a diversidade se vai conseguir, non? E se vai facer unha comparativa, hai que facer unha comparativa, unha situación, o que se chama teoría do cambio, unha situación inicial e unha situación de mellora, a onde chegamos, e que vai servir de punto de partida para a seguinte mellora que vai haber no futuro. Aquí definir os indicadores. Cales son os indicadores neste caso? Unha área, unha superficie de rede de áreas de conservación, se definen aquelas zonas con maior valores de conservación e o que se intentará é ir ampliando progresivamente, e a representatividade tanto en
vegetal como faunística. Vale? Bueno, aí temos, por exemplo, que se no 19 había 12 aves, agora se identificaron 24, que diferentes mamíferos, quirópteros, entre 8 e 9. Bueno, mira que hai diferentes un monte moi pequeniño, diferentes especies de interese, non? Por outro lado, se certificou en carbono. Mais alá do rexistro do Ministerio de Carbono, tamén se pode certificar un monte en carbono mediante a certificación FSC. Entonces, aquí se fixo a certificación por secuestro e almacenamento de carbono. Naquelas masas, como se mira aí abaixo, que van a permanecer máis tempo, máis adultas, masas adultas que van de frondosas caducifolias, que van a permanecer no tempo. Se cuantificaron, se mediron e se calculou o carbono. Cada X tempo vai se ir medindo para mirar como evolucionan esas masas, que non se perde ese reservorio, o sea, que non se corta ni se destrue, e que o seu crecemento vai aumentar o carbono disponible acumulado, reservado nesa masa. Vale? Entón, foi a nosa primeira certificación en carbono. Tamén, actividade de xestión, que é axudar con plantacións, tamén moi importante as jornadas informativas, divulgativas, os resultados que se esperan, vale? Que se mantén e aumenta ese carbono acumulado nesa madeira, nese arbolado, e o impacto final, non? Que aquí é conservación da reserva de carbono no monte demostrativo de Pico Sacro. Os parámetros, os indicadores, superficie forestal desa red de áreas de conservación e a reserva no arbolado de carbono. Vale? E se vai comparando entre unha situación e a situación seguinte. Traballamos tamén, recentemente, estamos traballando con Montes de Vigo, que vos comentaba antes, dentro dun proxecto tamén patrocinado con financiación da Fundación Biodiversidade, e que aquí teñen o concepto de traballar, de poñer en valor os servicios ecosistémicos a nivel de todo o Concello de Vigo. Mirades todo este concello aquí abaixo, e o que está en verde son os diferentes montes veciñais que forman un halo ao redor de toda a cidade. Vale? Entonces, as comunidades se uniron e dixeron, temos que poñer en valor o que aportamos dende os montes veciñais á cidade de Vigo, unha cidade de 300.000 personas que teñen unha alta presión recreativa, van ao monte para correr, van ao monte para disfrutar, pero tamén hai elementos de biodiversidade e hai elementos importantes como o hídrico, con un embalse como o de Zamáns que dá suministro de auga a unha importante poboación tanto de Vigo como do Concello do Lao de Nigrán. Entonces, aquí xa se procedeu a cada un coas súas mellores características. Bueno, temos aí o auditor nunha das visitas da auditoría. Bueno, pois o ano pasado se fixo toda a certificación en recreativo e turismo de natureza dos montes de Sallans, Matamá e Valadares. Non quere dicir que toda a superficie sexa certificada con ese valor, senón que se identifican dentro do monte que superficies cumplen eses criterios para ter ese valor. Vale? E non quere dicir que se vaya a quedar nesa superficie. O mellor, dentro de 5 ou 10 anos, pois onde eran 23,60 hectáreas, agora son 30 hectáreas. Vale? Home, chegará un momento en que, se chega a totalidade da superficie da propiedade, xa non se pode ampliar, pero sí que se pode manter e mellorar. Vale? Servicio de concas hidrográficas, Zamáns, vale? O que dicía antes, hai un embalse que suministra auga a moita xente, e xa se estamos estudiando poder certificar outros valores dentro destes comunidades de montes que ten esta iniciativa de certificar en ecosistémicos todos os valores que teñan disponibles porque queren captar recursos de apoio para manter eses valores recreativos, esos servicios recreativos de administracións, das empresas de Vigo, das empresas que queiran facer responsabilidade social corporativa, pero en vez de ir un por un, cada comunidade de forma independente, o que se planifica é, dende a mancomunidade, presentar as partes como un todo, como unha suma. Vale? Outra fórmula de agruparse e de traballar de maneira conxunta para presentarse ante a sociedade, ante as posibles fontes de financiación, como unha posibilidade seria, unha alternativa seria onde facer a responsabilidade social empresarial de cada unha das entidades. Non?
Este é un exemplo, a Comunidade Monte de Sallans, casi todo o monte xa é recreativo. Aquí o que se computa é as áreas, a superficie e elementos de uso recreativo e a satisfacción dos visitantes. Ainda que sea recreativo, transversalmente de todas as certificacións que se plantexa de servicios ecosistémicos, sempre está o valor da biodiversidade. Non é que solamente montemos máis asadores para ir a facer o churrasco, non. Aquí se contempla nesta zona paneles interpretativos do castro do Alto da Medorra. Aquí unha zona de muiños. Aquí un pequeno arboreto de piñeiros do mundo. Todo isto son frondosas caducifolias que foron restaurando a comunidade. Aquí un parque forestal, un columpio, bueno, iso máis uso recreativo, pero sempre é así, as fontes que hai, bueno, cada un ten os seus valores, vale? E despois toda unha batería de actividades de educación ambiental, Día do Árbol, carreira polo monte tamén, deportivas, rails, bueno, diferentes actividades que fan aquí, camiñatas, as sendas de arroteiros que hai polo monte, implicación, bueno, aquí xa teñen un patrocinio de unha entidade, vale? Pois vamos avanzando, non? E baixan os cativos cos seus pais e as súas nais a participar, a coñecer o monte. Actividade divulgativa, non? Que está vinculada tamén ao uso recreativo. Charca, pozas, aula de esquío cos pequenos para aprender sobre o monte, baño de bosque, exploración sonora, grupo de xogo na natureza. Bueno, isto é moi amplio e moi diverso, vale? O muiño que foi restaurado, Zamáns, o que dicía antes, o embalse, pois aquí se miden outros parámetros. Obviamente hai que mirar parámetros físico-químicos da calidade da auga no regato. Aquí temos un regato, temos aquí unhas plantacións que se fixeron de piñeiro, tras un incendio para restaurar a cobertura do suelo e evitar arrastres, consolidar esa infiltración do arbolado para que volvan a suministrar auga aos acuíferos en profundidade. E os parámetros que se analizan pois é a área forestal arbolada sobre o total da superficie da propiedade. Se houve un incendio, como neste caso, ou unha destrucción por vendaval ou por outra cuestión, a área restaurada sobre a superficie que se danou no seu momento. E en canto a calidade e a cantidade de auga, sobre todo o pH da auga, temperatura, a presencia de macroinvertebrados. Os macroinvertebrados establecen basicamente según o tipo de macroinvertebrado que exista. Non son experto, pero os biólogos xa me explicaron e xa aprendí moito, pois según as familias que existan e os individuos que existan, pois se esa auga é de maior ou menor calidade, vale? Sólidos en suspensión, o oxígeno disolto, bueno, pois eso se analiza e se determina que problemáticas teñen en calidade de auga as canles, as charcas, e detectar así cales son os problemas e solucionar. A temperatura de auga moitas veces é autoexplicativa de que a canle de auga está descoberto de vegetación, non? Se está descoberto, hai unha insolación directa. Se hai insolación directa, aumenta a temperatura. O aumento da temperatura favorece determinados procesos de perturbación e de alteración físico-química da auga e reduce o oxígeno disponible, polo cal vai haber menos macroinvertebrados, polo cal vai ter unha calidade peor. O sea, todo vai moi relacionado. Entón, todo iso hai que estudialo, vale? Aquí temos a persona de biólogo facendo as analíticas nun das canles e aí está os botes coas súas mostras para analizar en laboratorio. Temos planificadas outras certificacións. En recreativo, pois o Monte Castelo, que está en Culleredo, temos auditoría o próximo luns. Moriscados, Mondariz e Entrelameiros, por biodiversidade, xa tivemos outro día a visita do auditor, e por concas hidrográficas tamén moriscados por biodiversidade, porque ten unhas zonas de reserva bastante interesantes para a biodiversidade, pero ten diferentes canles e, sobre todo, ten bastantes captacións para uso doméstico a nivel comunidade de augas. Non sei se aquí é habitual, pero na miña zona é habitual de que os veciños se organizan para captar auga do monte, almacenarlas en depósito e dar á rede de suministro máis alá
da rede municipal, vale? Xa foi dentro a Antergo, sempre se facía así, e é fundamental que esa auga que se almacena neses depósitos pois teña un mínimo de calidade. O que se faga no monte vai ser decisivo. E entonces os servicios ecosistémicos terá que identificar o estado e as oportunidades de mellora que podemos facer para mellorar esa calidade, vale? Daí tamén o interés de certificar en ecosistémico, porque nos vamos poñendo listóns cada vez máis alto de melloría. Entro nunha última parte, oportunidades de financiamento, non? Dos servicios ecosistémicos. Bueno, ainda que non é directamente un apoio directo ao servicio ecosistémico, existe unha serie de axudas que están vinculadas a temas de biodiversidade e de control de invasoras e de mellora do ambiente, do monte e da natureza, non? Hai unhas axudas do Parque Nacional Marítimo Terrestre das Illas Atlánticas, bueno, afecta a 3 concellos da zona de Pontevedra, teñen un carácter bianual e fan eliminación e control de invasoras, conservación de hábitats terrestres, restauración de ecosistemas degradados, conservación da biodiversidade. Aínda que non sexa especificamente no seu título apoio a servicios ecosistémicos, realmente está apoiando a servicio ecosistémico que se aporta nos montes que poden chegar a solicitar esta axuda. As árbores enlleiras, bueno, pois árbores enlleira é un valor de biodiversidade, de patrimonio cultural tamén, e que tamén é unha línea de axudas, que esa línea de axudas indirectamente está apoiando un servicio ecosistémico que se dá nesa propiedade, vale? E eu tamén quero facer aquí un guiño, non? Esta é unha árbore enxeñeira, a sobreira da Peneda, non? Porque aparte de ser enxeñeiro, director e tal, primeiro son propietario, son secretario dunha comunidade de montes, a comunidade de Monte do Viso, onde no seu día catalogouse esta emblemática sobreira como árbore enxeñeira e, bueno, é un orgullo contar con estes elementos no teu monte e poder xestionalo, non? E, obviamente, tamén pedimos axudas e recibimos axudas para a súa melloría e, sobre todo, a melloría do entorno. Convido a todo o mundo a visitala. Despois, axudas a montes en Rede Natura, non? Aquelas montes que se atopan en concellos de Rede Natura, outra cosa que haxa máis ou menos dotación económica, pois poden pedir para eso, creación de cercas, restauración de zonas húmidas, tratamentos fitosanitarios, control de invasoras, conservación de polinizadores, etcétera, etcétera. Vale. E esta sí que é unha línea específica para servicios ecosistémicos. Aí o ano pasado, temos esperanza de que este ano 2026 volva a sair. Entón, se tes un monte que ten certificación en ecosistémicos, vale? Ten que cumplir todo o que falamos anteriormente, ter valores, ter os informes, pasar a auditoría, pois ten aquí unha axuda, pois podes solicitar unha axuda, no momento ten unha financiación determinada, que supoño, esperemos que aumente co paso dos anos, pero é a primeira axuda pública de servicios ecosistémicos que existe a nivel estatal, e podo falar a nivel da península, porque en Portugal tampouco teño constancia de que exista, non? Entonces, hai que recoñecelo, e, bueno, nas 10 primeiras hectáreas, pois, de terreno, 167 euros por hectárea, que é o que dotan hasta 3.000 euros o ano durante 5 anos, 15.000 euros. Pero hai que aclarar, eses 15.000 euros se consiguen, como vai por hectáreas, 167,42 euros por hectárea ou 129 a partir da 10ª hectárea, eu fixen os cálculos, para ir ao máximo tens que ter 22 hectáreas de servicio ecosistémico. Vale. Pois podes conseguir unha financiación de 15.000 euros en 5 anos, 3.000 euros cada ano. Si tes, en vez de 22, tes 11 hectáreas, pois son regla de 3, 7.500 euros por hectárea. Pero con 7.500, donde antes non había nada, podes facer cuestións importantes ou interesantes para mellorar eses valores ambientais que pode haber nese monte. Falei toda a ponencia dos patrocinios, das doazóns, da responsabilidade social corporativa. Entón, hai unha pata importante que son eses patrocinios a servicios ecosistémicos. Os sectores forestales comprometidos temos que restaurar, xestionar, mellorar, temos que definir impactos que se poidan medir
e que sexan contrastables por calquera persona experta. Hai que facer unha labor de comunicación de datos e con iso todo pois estamos capacitados para que unha entidade patrocinadora, unha empresa, unha administración, teña suficiente, teña os pilares da credibilidade do que se está facendo nese monte, avalado por un organismo internacional, son acorde á biodiversidade, á sostenibilidade, e esa é a pata que máis hai que traballar, non? Aí temos esperanza de que cada vez máis as empresas aporten recursos nesa responsabilidade social corporativa e poidan chegar apoios directos a eses montes que teñen eses valores. Vale. Aí a certificación vai ser fundamental e traballar de maneira agrupada, como o caso de Montes de Vigo, que se presentan paquetes integrados sumando os valores de uns con outros, vai ser tamén fundamental a hora de presentar proxectos. Vale. As agrupacións que poidan ter, a agrupación de Entre os Lameiros en Piñor, se todo vai ben, se certificará en biodiversidade en 17,37 hectáreas. Vale. Cando ata ahora eran 40 e pico parcelas individuales que cada un tiña 0,1 hectárea ou 2.000 metros ou media hectárea de masa con valor ambiental. Pero a forma de agrupalo vai permitir o mellor, chegado o momento, captar recursos para seguir mellorando ese hábitat. Vale? Entonces, ese pensamos que é o camiño que hai que ir. Temos que manter unha comunicación fluida coas necesidades desas empresas, desas entidades. Vale? Estamos traballando dentro da asociación nun grupo de traballo con PEF para tema de establecer criterios e poder certificar tamén con PEF, en FSC, para ver como podemos captar recursos e acercar a parte da sociedade e a parte empresarial ao apoio á natureza, e temos que manter esa comunicación para o que falamos dentro do punto de vista do propietario, do punto de vista técnico forestal, se entendido pola parte industrial, que a veces non falamos no mesmo idioma. Ese é un problema que estamos detectando, non? Entón, temos que coñecernos e avanzar de cara a conseguir eses recursos, non? Para aplicarlos no monte. E digo máis, cara onde camiñamos? Isto saiu en 7 de xullo de 2024, hoja de ruta de los créditos de naturaleza para recompensar las actuaciones positivas para la naturaleza y estimular la financiación privada. Isto ven da Comisión Europea. En Bruselas se está falando dos créditos da natureza como fórmula para captar financiación privada para os montes, para estes proxectos de servicios ecosistémicos. Para min, crédito da natureza é a certificación, vai pasar pola certificación de servicios ecosistémicos. Con un ou con outro sello, ou con un ou con outra fórmula. A cuestión é que teña credibilidade, non? Basicamente. Bueno, isto é todo o que tiña por hoxe en canto a fórmulas de agrupación, de traballar de maneira conxunta e, sobre todo, nesta última parte de avanzar cara a captar recursos para poder mellorar os nosos montes. Moitas veces nos quedamos coa idea de que o monte se autosestiona, que cortas uns piñeiros ali e xa che dá pero por experiencia propia, non? Como dicía, por todo o asesoramento e o traballo que facemos con decenas de propietarios forestais, normalmente estamos o roto polo descosido. E cando entramos en valores e servicios que aporta o monte que teñen pouco e son moi valorados, pero non teñen un retorno, un apoio certo e contundente ano a ano, a xestión desas áreas é complicado. Bueno, podemos facer crowdfunding, podemos facer xornada de voluntariado, podemos facer implicación social, pero chegamos a un punto. E o monte en Galicia é amplio e ancho, non? Entonces, hai que avanzar en ofrecerlle e poñerlle fácil á sociedade tamén o que nos demanda, non? E, bueno, non sei se unha ronda de preguntas ou calquer cuestión que queirades, pois podemos
Bueno, pues moitas gracias, Xosé, por a túa exposición. Pasamos ao coloquio, o turno de preguntas, e as persoas que nos están seguindo a distancia online poden tamén facer preguntas a través do chat de YouTube, se alguén desexa preguntar algunha cousa. Aquí na sala, quen se anima? Hola, ahora sí, se me escucha mejor. Utilizó un concepto que es superficie en estado de abandono en los montes. Superficie en estado de abandono. ¿Eso a qué se refiere? Me explico. Cuando se hacen agrupaciones, usted comentaba de que pues, se asocian gente y si un porcentaje de ellos o unos montes están en estado de abandono, se pueden... no lo sé totalmente, se puede decir a la Xunta o ponerlos en un listado en la Xunta. ¿Qué es un monte? ¿Qué condiciones tiene un monte en estado de abandono? Es que yo no lo conozco, por eso lo pregunto. A lo mejor. Sí. No, boa pregunta, gracias por la pregunta en todo caso. A ver, en estado de abandono, bueno, está definido legalmente. Ahora aquí non che teño eu a retaíla, pero hai unha definición de cales serían as condicións para iniciar un proceso de declaración de un monte en estado de abandono. Pero, básicamente, 4 ideas. Unha, primeiro, descoñecemento da propiedade. Vale, que non sepas quen é o propietario, o sea, que non hai actividade no monte, primeiro. Se non é, porque podemos non coñecer o propietario, pero hai actividade. O cal que o propietario é activo, o que non a coñece o propietario é o catastro ou a propia administración. Pero primeiro é que nunha zona onde non hai actividade, pero se atopa nunha situación de, vamos a dicirlo así coloquialmente, selvática, sin ninguna intervención, que o matorral pues, aumenta o risco de incendio, o sea, o que se coñece por unha finca abandonada, un monte abandonado, vale? Que evolucionou sin ninguna lógica de xestión, nin ningún tipo de xestión. E que detrás desa situación hai tamén unha situación de descoñecemento da propiedade. Entón, esa sería a situación de abandono máxima, vale? Entonces, a Administración ten a potestade de iniciar un expediente de declaración dunha superficie en abandono, sexa un monte particular como un monte veciñal en mancomún, vale? Para que? Para pasalo o que se chama o Banco de Terras. O Banco de Terras é un organismo da Administración donde se registraría un monte. Tamén teño que dicir por diante que non coñezo o primeiro monte que se inscribira no Banco de Terras, vale? Supoño que meterse no berenjenal de declarar en situación de abandono e despois enfrentar algún problema social pode ser elevado, non? Pero sí que nos atopamos en que cada vez hai terrenos en que non hai maneira de ni siquiera os seus veciños saber quen foron os descendentes que están noutro país ou que faleceron ou que non houve unha trazabilidade e non se descoñece por completo quen son os propietarios, que non hai gestión e que supón un risco para as propiedades lindeiras. Eso é importante. Entón, eso cumplaría todo para ser declarado en estado de abandono. Que pasa? Eu recordo hai pouco unha comunidade de montes que lle chegou unha carta advertíndolle de que se non, neste caso era unha comunidade de montes, que se non ten unha xunta rectora, unha directiva constituída legalmente e en plazo e en forma, podría iniciarse un expediente de declaración en estado de abandono. E iso, se se consuma, pasaría ao Banco de Terras e do Banco de Terras daríaselle a xestión pública que procedera por parte da Administración ou, no caso das parcelas particulares, no Banco de Terra hai a posibilidade de demandar unha superficie para facer un uso agrario, un uso gandeiro ou un uso forestal. Iso agora estivo hasta hai pouco aberta o visor de parcelas que están no Banco de Terra, que algunhas son incluídas de forma voluntaria e outras poden ser incluídas a través desa fórmula de declararse en estado de abandono. Pero antes de declararse, primeiro, fanse bandos, faise unha exposición pública, en este caso chegoulle a unha comunidade pois unha misiva ao último presidente que tiñan registrado. Ese presidente, como en tono cos veciños, xa non era presidente, quedou sin directiva e estaba parada totalmente, non?
Entón, reactiváronse, porque, claro, non querían que se declarase en abandono e que perdera a xestión. Entón, serviu tamén para que se reactivase esa comunidade de montes. Se constituiu unha nova xunta directiva e agora están traballando de novo monte. Pero hasta ahora a situación é que non se había actividade, non había propietario identificado, xunta directiva identificada, e a administración o que fixo foi mandar unha comunicación ao último presidente coñecido, que afortunadamente estaba vivo aínda, vamos a decirlo así, e falou cos seus veciños dicindo: esta é a situación, me chegou isto, eu xa non son presidente, pero... e se reorganizaron. Non sei con iso explico, pero bueno, e depois a nivel particular podríase chegar. No caso das agrupacións, nós cando estudiamos, o técnico cando estudia o territorio intenta identificar todos os propietarios. Entón, hai propietarios que se identifican, queren entrar na agrupación porque miran beneficioso recuperar, gestionar. Hai outros que dicen: non, eu xa me encargo comigo mismo. Bueno, pois eses están identificados, pero non entran. E depois hai outros en que nin hai actividade no terreno, nin hai maneira de saber quen son eses propietarios. E moitas veces tamén vai vinculado por ese grupo de parcelas, se entrades en catastro, en que aparece como descoñecido ou que aparece en investigación. Para catastro, eses son terrenos que, en principio, ali non hai gestión, non hai... Por qué? Porque se dende que levo o catastro, tendo en conta de que xa hai bastantes anos, cando tes a herencia ou cando faz unha compra-venta, ten que pasar por unha regulación catastral, se non tes arreglado esa cuestión en catastro, xa empeza a dar sinais de que poida estar en situación de abandono ou de descoñecemento real de quen é o propietario, porque sí que nos atopamos nas agrupacións en que, bueno, o tema da documentación de propiedade, primeiro, é, en moitos casos, escasa, deficiente ou basada en cupos do ano 56, que non son capaces de relacionala co terreno actualmente. Vale? Entonces, se eso pasaron 2 ou 3 herencias polo medio, para situarnos, de cada herencia houve seus descendentes e agora estamos con 5 ou 15 netos ou bisnetos que xa nunca recibiron a herencia, obviamente a súa parcela original agora mismo estará en abandono. Ni siquiera van ser capaces de situala no monte. Entón, esos van ser candidatos a que sexan tarde ou temprano declaradas como monte ou superficie en abandono. Pero sempre a legislación establece un procedimento público, unha exposición, un intento de contactar con alguén que poidan ter nas súas bases de datos para intentar recuperar a actividade nese monte. Non? Unha pregunta máis? Vou facer unha pregunta de José en relación cos servicios ecosistémicos. Claro, cando esos servicios ecosistémicos pois son bens, son tangibles e teñen un valor de mercado, como é o caso da madeira, pois ninguén dubida que o propietario da madeira é o propietario do terreo, que ten un valor e vai ter un beneficio, porque ten un valor de mercado, vai ter un beneficio por esa madeira. En cambio, cos servicios ecosistémicos, que cada vez se lles dá tamén máis aprecio, pero non acaban de repercutir no propietario. Claro, esta parte dos servicios ecosistémicos que son intangibles, que non teñen un valor de mercado, como, por exemplo, a paisaxe e outros, que disfruta toda a sociedade, ou gran parte da sociedade, polo menos os que queren acercarse a ver, por exemplo, un bosque natural ben conservado e a paisaxe que ofrece. Nesta época, na Serra do Courel, hai moitas visitas de persoas por esa policromía que ofrecen os bosques de faias, de cerqueiros. E, bueno, ten un certo beneficio económico para a zona, porque se van de un fin de semana, quedaránse nunha casa de turismo rural, deixarán algúns cartos ali. Pero, evidentemente, son uns servizos que ofrece o propietario do monte. E el directamente non recibe ningún beneficio económico
por eses servizos. Incluso moitas veces está, de alguna maneira, castigado, non? Porque lle impiden, se está, por exemplo, na rede natura ou nun parque natural, pois lle impiden, ao mellor, ter algunhas actuacións que lle gustaría ter. En cambio, o propietario que, ao mellor, nunha parroquia veciña, no mesmo concello, pois ten un monte que foi arrasado ao longo do tempo e non ten monte, non ten, por exemplo, bosques que ofrezan eses servizos, pois pode ter unha plantación de pinos que sí lle está reportando un beneficio económico directo. Entón, é un dilema que sempre que me parece injusto, realmente esa situación, porque claro, ti comentaxe que efectivamente hai axudas, por exemplo, para facer rutas de sendeirismo, para sinalética, etc. Pero, claro, eso non chega aos propietarios do terreo, que é o responsable de que ese monte ou ese bosque este ofrecendo eses servicios. Falache da mancomunidade de Vigo, que son montes moi visitados polos veciños, sobre todo de Vigo, que é unha gran cidade. E entonces reciben algunha subvención do Concello, da Xunta, para facer rutas, para poñer cartéis, para facer miradoiros, cousas dese tipo. Pero claro, porque os propietarios están contentos de ofrecerlle ese servizo á sociedade, pero se foran máis agarrados, podemos decir, pois terían todo plantado de pinos e de eucaliptos e terían un beneficio económico. A donde quero ir? Que realmente, ao mellor a sociedade, os cidadáns, tiñamos que implicarnos máis en relación con este tema. Por exemplo, se na mancomunidade, supoñamos que 50.000 vigueses dos case 300.000 que ten a cidade, pois están interesados en visitar eses montes da mancomunidade, disfrutan ali e utilizan as barbacoas cando se está permitido e todo iso. Pois eu supoño que a ninguén lle supón unha gran extorsión económica, pois o mellor dedicar, pois que só sean 20 ou 30 euros ao ano, que os propietarios deses montes emitiran como uns carnés, que o que queira visitar un monte, pois ten que pagar 30 euros. Entón, se son 50 ou 100.000 vigueses que están interesados e de feito están disfrutando deses servizos ecosistémicos que eses montes ofrecen, pois se son 100.000 con 30 euros, pois serían 3 millóns de euros ao ano, que podrían facer moitas cousas e podrían tamén ter unha certa repercusión para os propietarios. Sí, efectivamente, esa é justamente unha das reivindicacións dos comuneiros e dos montes de Vigo, non? Efectivamente, eu sempre recordo aí foi uns anos, un fin de semana que me fun ao parque acuático de turno coas miñas rapazas, as miñas pequenas de Portugal, fun para baixo, tal, gastei as entradas, comín ali, tal, 100 e pico euros. O fin de semana seguinte, levei a comida da casa, tal, me fui a unha área recreativa de turno, din uns paseos polo monte, os 15 euros ou 20 de facer uns bocadillos. O ocio foi igual nun sitio noutro gastei 100 e pico, e neste entrei pola porta e saín pola outra porta e ni un duro. E tive un servicio, que me proporcionou ese servicio? Obviamente, a boa vontade do propietario que dixo, aquí quero facer unha área recreativa, aquí creo que teñas un sendeiro, aquí quero que haxa unha actividade máis alá do tema da aproveitamento madeireiro, non? Cal é a cuestión que pasa moitas veces? Estamos nunha zona, nunha área da península diferencial respecto a outras. Noutras hai o monte público, o monte comunal dos concellos, o monte... Aquí non, aquí monte privado, casi todo. O privado, o veciñal comunal, non? É man común. Entonces,
un de Madrid, bueno, que vou a Serra, que tamén hai propiedade privada, que conste, pero vou a Serra que é o monte público, vale, nadie está pensando que é o monte público, pero aquí, por lo menos, en Galicia, casi todo o mundo, o monte de todos. Entonces, unha cuestión que a veces se dice, como dice outro, o monte de todos para disfrutalo, pero para traballalo non. Entonces, se fala do céntimo sanitario, podemos pensar o céntimo polo medio ambiente, pode haber moitas fórmulas. En Vigo, por exemplo, que falábamos o tema da auga, pois a auga ten unha concesionaria, a empresa X, que lle cobra a cada vigués non sei cantos no recibo. Oye, pero non ven ni un solo duro a poder mellorar o entorno das zonas de captación desa auga que vai dar ese servicio. Iso é algo que está encima da mesa. E se unha empresa está cobrando cada mes 100 euros ou 60 euros ou 80 euros aos cidadáns, medio euro multiplicado, o que acabo de dicir antes, non vai ser a ruína de nadie. E por encima, hasta seguramente que o propio quen abone estará contentísimo de facelo. É facilísimo, pero hai que ter vontade. Obviamente, hai propietarios en que se atopan a situación de que a veces se ven forzados a dicir, eu polo meu monte non quero que pase nadie. Non, eu o sinto, cerro o monte. Eso nos particulares pasa. Coñezo aquel caso de un asociado noso que me decía, estaba no monte, me saltou unha bicicleta por encima miña e non sei... Como que non? E onde estabas? Alá, en Cervo. Sí, saltando por encima do muro e xa me tirou as pedras do muro porque así abría o carreiro. Oye, primeiro, o que dicía no seu momento, os usuarios do monte teñen que ser respetuosos co monte tamén, teñen que ser respetuosos coa propiedade. Sexa privada ou pública, porque tampouco podemos ser irrespetuosos coa propiedade pública. Se vamos ao Monte Aloia, que o teño cerca de onde son eu, que é público, vale? Hai que ser respetuoso. Non podo meter a bicicleta ou non podo andar a levar as pedras para casa e non podo deixar o lixo. Entón, se a boa vontade de moitos propietarios é a ofrecer eses servicios porque considera que debe ser así, obviamente o mínimo é poder manter ese coste que lle sale do seu peto. Oye, a partir da línea das UDAs, a partir de a empresa X que quere facer a responsabilidade social corporativa, a partir do céntimo sanitario do monte, o que queiras. Sí que é necesario. E moitas veces o peor é que chegamos á situación en que non todos os camiños son públicos. Ti o camiño, se é dentro da túa parcela, podes cerralo. Pides a autorización oportuna e tal, de que hai propietarios que a veces se ven obligados, despois de ter o monte aberto, a dicir, non, eu cerro o monte porque me aparece lixo, me aparece o colchón de non sei que, me entrou por aquí un kart e me desmontou apareceu un vertido, que por encima o culpable de ter un vertido nun monte é o propietario, non é quen o verteu, o culpable, o responsable de recoller. Coa multa lle cae o propietario. Eso tamén é outra cuestión. O propietario temos que sufrir moitas cuestións importantes. Entonces, socialmente, cando se fai unha enquisa de canto estarías disposto a poñer para... pois sí, 2 euros, sin problema. Eso sabedes que en todas as enquisas de colaboración sale que todo o mundo está disposto a poñer. Onde están os cartos? Onde está ese 2 euros multiplicado? Non sei onde están. Eu non sei onde están. Porque ao final, a teoría, cando facemos as enquisas, está moi ben, é o papel aguanta todo, pero leválo a cabo é complicado. Agora, tamén te quero dicir que hai xente voluntaria que vai aos montes a colaborar, hai empresas que están poñendo recursos económicos e medios humanos ou materiais para facer cousiñas. Eso hai que recoñecelo. Pero seguramente o esforzo do que se fai para manter os servicios ecosistémicos, sobre todo nunha situación actual de cambio climático e de necesidades diversas cada vez máis vinculadas ao monte e ao medio ambiente, o esforzo que se fai non é compensado, non está sendo compensado socialmente. Esa é unha conclusión que seguramente a sacades calquera dos que estades aquí. E se sodes propietarios, o teredes vivido nas vosas propias carnes, non? Alguna pregunta desde a sala? Está moi ben plantexado o que se acaba de falar. Todo iso levado ao terreno tamén o podemos levar ao patrimonio. É dicir, por exemplo, un castro, un conxunto megalítico de mámoas, dolmes, etc. Claro,
recibe moitísimas visitas, e os propietarios do terreno, que é patrimonial, pois non reciben nada a cambio. Entón, sí, reciben, por así decirlo, danos por paso, porque lles ensucia, porque se lle rompen, se lles desfan os valados que teñen de cerre, bueno, o que acaba de comentar vostede, non? Pero isto tamén pasa co patrimonio igual, exactamente o mesmo. E claro, non hai unha fórmula para poder controlar eso, para que poida unha fórmula de xestión que poida controlar eso, de maneira que revirda despois nos propietarios. Os propietarios si están cabreados, claro, están cabreados, despois din que paselles por xente en bicicleta e día que lles poñen pinchos para que lles poñenlle cables tensados, e a veces hai accidentes, claro, lóxicamente. E claro, despois todos se encabrean uns con outros, claro, pero é un problema que é difícil de entendese ben, pero é difícil de solucionar. No, bueno, sí, correcto. Eu non justifico esas accións, vaya por diante, eso non se pode permitir, nin se debe permitir, e hai que criticalo duramente. Pero sí, efectivamente, justamente antes de empezar a presentación, pois, falábamos Antonio e eu dese susto dese tema, non? Vaya por diante de que os maiores propietarios de patrimonio cultural en Galicia son os propietarios forestais. Os propietarios forestais e tamén os propietarios agrarios e tal. Os propietarios do terreno. Ainda que a Catedral de Santiago sexa do Cabildo de non sei que, non é a que máis patrimonio ten, moito patrimonio. Pero onde están as mámoas, os petroglifos, e isto, con todo respeto, é un campo de minas. Un campo de minas que é unha fortuna ter todo ese valor. Vaya por diante. Pero aparece esa segunda cuestión. É un servicio ecosistémicos, recreativo-cultural, da memoria histórica, tal como dicía eu antes, pero o que diz a lei e o que consideran a veces algunos tecnócratas relacionados co patrimonio é que é deber do propietario manter ese valor para o disfrute de todos. Pero o problema de manter ese valor para o disfrute de todos é que manter custa cartos. Eu non me atrevo a dicirlle un jubilado ou unha jubilada de non sei que sitio con 1.000 euros ao mes de tal, non, é que tens que facerlle un vallado, tens que quitarlle os as silvas que aparecen no tal e tens que manterlle o camiño para que veñan a visitalo. Ao final falamos de economía rural e de cuestións importantes. E depois, o permiso para facer esas obras. O informe do arqueólogo que ten que estar ali controlando. Vale. Pero isto é un coste. Ese é un coste importante. Entonces, esa é outra mostra de que os servicios ecosistémicos, os servicios dos montes, teñen o seu coste. E a veces parece que todo se arregla con voluntariedade ou grandes palabras de que todos temos deberes. Dende a Asociación Forestal de Galicia, durante moitos anos, sobre todo co tema da Rede Natura, e nos juntamos tamén con Patrimonio, coa directora xeral de Patrimonios, hai varias veces, non? Expoñíamos esta circunstancia de que nós queremos o patrimonio que hai na nosa propiedade. Oye, donde mirada salía aquel árbore senlleira, ali hai un castro, hai unha ermida, hai a fortaleza de Castrizán de cando Pedro madruga, e eu é o máis orgulloso que teño, é do que máis me sinto orgulloso do monte do que son secretario. Estou orgullosísimo. Oye, pero cada vez que hai que non sei que che veñen os veciños que hai que rozar para que poidan subir polo camiño antigo, hai que eliminar as acacias e ir a descortezar o domingo, ou hai que ir a rozar porque non sei que, aquela zona tal, cambiarlle a señal porque xa se deteriorou. Teño que recoñecer que coa árbore senlleira estamos pedindo a línea de axuda, se vai che caendo unha pequena axuda, pero a veces hai que facer maniobras para poder conseguir un pequeno recurso. Entonces, é complexo. Si eso levamos a eses miles de deshacementos ou de petroglifos ou de elementos de pedra que hai por todos os cruceiros, camiños antigos que hai por todo o territorio e que están a afección de Camiño de Santiago, por exemplo, que afecta moitas zonas a centos de metros a súa beira, eso implica uns gastos por parte do propietario que, de alguma maneira, a sociedade, que é quen demanda, e eu tamén o demando, e eu estou disposto de que parte dos meus impostos vayan para aí. O teño clarísimo. Ora non sei por que non me fai caso a administración de dicir, oye, eu públicamente digo, quero que parte dos impostos que pago vayan para os montes, para o patrimonio que hai nos montes.
Ahora, que hai unha fórmula de que a miña empresa poida colaborar poñando tal, oye, pois tamén estaría interesante. Pero sí, esa é unha cuestión. E depois hai unha cuestión importante que é a irreverencia do usuario a veces, non sempre. Nós temos moitas comunidades ou moitos propietarios particulares que o que dixen antes do colchón pode ser así un pouco simpático, pero é a realidade. Eu me acordo dun caso en que fun co do terreno por un camiño malo, pois o mellor o pobo máis cercano estaba a 5 kilómetros. E había o típico somier con un colchón e tal. Digo, pero que traballiño fixeches ti en virme a facer mal a miña finca, ao meu monte? No, é que é incomprensible. Pero o problema non é un caso, se multiplica. Áreas recreativas, como falábamos antes en Vigo. Oye, pois vas ali e tal, tiras a pedra do asador, prendelle lume ao asinal, mételle un grafiti, volver a poñer a punto o servicio recreativo. Esa é a realidade. Tes unha charca con anfibio, non sei que, tira en chiliso ao lado da charca. Bueno, hai de todo. Tamén hai xente moi respetuosa, pero hai que entender que é unha corresponsabilidade e é un compromiso para o propietario que se decide a poñer máis alá da madeira un servicio adicional ao monte a disposición de todos. Mismamente, ainda que non o mires e non vayas nunca, está aí ese servicio e ese valor. Eso tamén hai que terlo en conta. Alguna pregunta máis? Temos algunha pregunta no chat? Non? Bueno, pois vou facer eu a última, entón, en relación coas agrupacións de xestión conxunta. Isto cando naceu na lei de recuperación da terra agraria, pedíase que fueran como mínimo 3 propietarios, unha superficie mínima de 10 hectáreas, daquela en Couto Redondo, eso foise flexibilizando. Non sei ahora mesmo como está iso, se hai unha superficie mínima, ou se hai tamén un número mínimo de propietarios, imagino que sí. E logo, comentache que cando no recinto, no que se vai a facer a agrupación ou a crear a agrupación, pois hai fincas de propietarios descoñecidos que esas pasan ao Banco de Terras e logo poden ser aproveitadas dentro da agrupación. Entón, a mí xurde má dúda, porque claro, os propietarios que participan na creación da agrupación e aportan os seus terreos, pois aproveitanos en conxunto, por exemplo, se fan unha plantación de pinos ou de castiñeiros ou de árbore que sexa, fan os tratamentos en conxunto, aproveitan en conxunto, logo imagino que repartirán os beneficios en proporción á superficie que aporta cada un. Pero e esta superficie de propietarios descoñecidos que estuvo no Banco de Terras, reparten entre eles a propiedade, o beneficio, é para a Xunta, como é? Como está iso? Vale, bueno, que decías antes, sí, empezouse con 10 hectáreas, ahora xa non hai unha superficie mínima, pero bueno, razonable pensar en 3 hectáreas ou ainda que sea en cotos redondos pequeniños, sí, pero de 3 hectáreas, porque senón non ten sentido agrupar. E sí, 3 propietarios, porque senón non tes unha agrupación realmente. Eso por un lado. Por outro lado, a pregunta que faz é interesante e complexa, non? Eu non che vou poder contestar todo, porque realmente coas agrupacións, na fórmula actual que hai que ter en conta que agrupacións informales hai moitos anos se facían agrupacións informales, moitas veces vinculados, bueno, nos agrupamos, me acordo eu que ainda estaba traballando aquí na universidade, fixeron a dirección de obra aí no Courel de 25 hectáreas de soutos para facer traballos de restauración de soutos, entonces claro, agrupabas de forma informal con unha asociación marco e facías un traballo, pero non se registraba, quedaba aí solamente para a axuda. Outras se crearon baixo a fórmula da USFOR, outra da SORFOR, outras son SAT, outras ten ese concepto de cooperativa, non? Bueno, hai diferentes fórmulas. Ahora se ven dado un paso, se deuse un paso máis adiante, non? Co tema da recoñecemento da agrupación forestal de xestión conxunta, que pode ser calquera desas agrupacións, unha asociación sin ánimo de lucro, unha SAT, unha SL, a fórmula que mellor proceda, non? Entonces, dáse flexibilidade, non? Ora, o que establece a lei é que se hai terrenos descoñecido, en abandono, en situación de investigación, no catastro, a entidade que xestiona a agrupación, hai unha entidade que xestiona a agrupación, pode plantexar a Xunta para incluíla no Banco de Terras, non? Este era o seu proceso e despois pode dicir, bueno,
unha vez que está no Banco de Terras, pasa o tempo oportuno, entra dentro da agrupación como terrenos, eu entendo que é como terrenos comuns. Vale. Tampouco está moi definido, nin hai práctica de levar a cabo un caso concreto. O que sí que vai pasar é, se aparece o propietario ou algún dos propietarios desa superficie, sempre se lle vai dar a opción de, oye, usted pode recoñecer esa propiedade e usted pode participar, integrarse na agrupación. Porque, ao final, todo o que está dentro do perímetro, se non está na agrupación, vai te interesar integrarte. Vas ter que cumplir unhas medidas de mantemento desa parcela mínimas, non? A roza, a poda, tal, evitar que veñan incendios, etcétera, etcétera. Entonces, das a opción de integrarte, vale? Por encima que se recoñece a propiedade, se arregla, tal, bueno. Ahora, eu entendo de que nunhas agrupacións sempre vai haber como pode haber diversos gastos, non? Ou ingresos. Un será, pois teño unha masa de piñeiro, se corta e se reparte entre os seus propietarios. Tamén hai que ter en conta de que habrá zonas a piñeiro, a eucalipto, a frondosa, e unhas darán ingreso e outras non, e iso tamén temos que... O ideal sería de que fose todo un consunto total, non? Pero, mentras tanto, seguramente que as fórmulas pasen a, dos que teñen piñeiro, cando se corte, proporcionalmente a cada... Os que teñen eucalipto, cando se corte, os que teñen carballo, se se corta para produción, unha entresaca puntual ou algo, e se non, se teñen unha axuda por servicio ecosistémico ou algo, pois se miraría como se enfoca para mellorar ese entorno deles. Cada un vai ter a súa característica e a súa cuestión. Ora, se hai un terreno común, hai moitos gastos comuns. Hai arreglo de pistas, hai arreglo de camiños antiguos, ao mellor tes un petroglifo ali no medio e hai que vallalo, eso pode salir da caixa común. Entonces tamén habrá gastos propios do común da agrupación. Entón, ao mellor podrían sair aí, pero é algo que terá que acordalo cada agrupación de per se. E tampouco agora temos a experiencia suficiente de darse ese caso para a situación de que despois veña un propietario reclamando. Hai que ter en conta de que se ti partes unha situación de abandono e o gestionas, o que vai haber sempre vai ser mellor do que había previamente. Entón, esa é outra circunstancia. Eso pode dar lugar tamén un pouco a picaresca, non? De que veciños que saben que teñen ali as terras no sitio onde está facendo a agrupación, pero danse por desentendidos, e que non... E logo, cando os pinos están para vender, dicen, oye, pois sí, isto é meu, non? Pero aí hai unha cuestión, eso tamén vai por diante. Eu, se son xestor dunha tal, digoche, o terreno é teu, pero os piñeiros non son teus, e que non son del. Se os plantou a agrupación con recursos, entendes o que quero dicir? Hai o vuelo e a... Pero iso xa chegaremos a esa situación. O normal é que a realidade non é tan complexa, porque se nos leva un ano e medio localizar aos propietarios, intentar que participen, porque se lle mira un interés, un beneficio, e non se dá localizado algúns e tal, é porque hai unha desvinculación coa terra importantísima. O cal sería sorprendente de que aparecese un interés. Eu tamén falo moito, o tema das agrupacións, relacioneino moito o concepto de abandono, de zona que ardeu, de zona a restaurar, a mellorar. Damos por sentado, polo menos nós, de que aqueles que teñen xestión habitual, con plantacións, non lle vai interesar participar dunha agrupación porque de primeiro xa teñen rodado o monte, vale? Realmente lle podía interesar, porque despois, se é un monte productivo, as vendas en conxunto van ser máis beneficiosas que en vendas individuales, vale? Pero nós o que entendemos dentro da Asociación Forestal de que o que urxe en Galicia é dinamizar as zonas abandonadas e con alto risco de incendio. Entón, nós, as nosas agrupacións, nos estamos, e que haxa un mínimo de interés social dos propios veciños. Tamén hai que ter en conta de que un veciño que veña con mala praxe, pasado un tempo a reclamar tal, está enfrentándose aos seus veciños. Nós simplemente somos os que lle damos asistencia a eses veciños. Entón, ese é outro factor a ter en conta, non? Pero priorizamos crear unha agrupación onde realmente hai necesidade. Se eu teño ali 5 parcelas, cada un de unha hectárea, e me suman 5 hectáreas, e se están plantadas de piñeiros e tal,
que se cultiva, non lle vexo moita necesidade. Que pode ser interesante? Bueno, pois cando vendan, o mellor venden de maneira máis intelixente ou máis eficaz, vale. E poden obter recursos, por outro lado, dedicando unha pequena porcentaxe a unha zona de frondosas para ter un servicio ecosistémico. Bueno, pode ser. Pero o que urxe en Galicia ahora mismo é superar toda esa superficie que se atope en abandono ou en situación de grave risco de incendio, de situación. Tamén hai que ter en conta que en Galicia, como eu sempre digo unha cosa, a nivel forestal e a nivel social e territorial, hai moitas Galicias. Non é o mesmo falar a situación da propiedade no norte de Galicia, na zona daqui da Terra Chá, ou na costa, ou en Ourense con temperaturas extremas e un tamaño de propiedade determinado, e na costa, onde eu son da costa, todos vivimos en torno a unha cidade pensando de que o futuro noso vai ser a cidade e nos olvidamos do rural. É unha realidade autocrítica, non? Pero é a realidade. Sobre todo tamén porque as parcelas se parcelaron tanto históricamente que 1000 metros non o valoras, non? Pero 1000 metros por 100 xa empezas a dicir, isto xa empeza a ser algo. E se por encima recupero a propiedade e evito que no meu pobo me entre por aí, por esa zona o lume, porque os gestiono mínimamente, son pasos interesantes. O tema do beneficios e do reparto, na maioría das zonas abandonadas, é algo que se mirará mínimo dentro de 15-20 anos. Tamén para poñernos a perspectiva. Moi ben, pois se non hai máis preguntas, bueno, pois entón rematamos aquí a sesión de hoxe. Moitas gracias, Xosé, por formar parte dos relatores desta edición da xornada de Luís Asorei. Moitas gracias tamén aos asistentes aquí presentes no Salón de Actos da Deputación e tamén as persoas que nos seguiron na distancia. Gracias aos servicios audiovisuais da Deputación por facer posible que os que non poden estar aquí, a lles interesa a conferencia, que poidan seguila. A José Luis, o conserxe tamén, que está sempre pendiente de como vai isto. A Teresa, que hoxe lle tocou o labor de logístico, non, tamén de apoio, non, e de seguimento e de control da asistencia. E, como sempre, gracias á Deputación, non, que nos cede o salón e que financia a través dun convenio coa Real Academia Galega de Ciencias pois estas xornadas que xa van pola edición número 36. Mañá teremos a última das conferencias da edición deste ano. Como xa avisamos hai uns días, estaba previsto que impartira o director xeral de Planificación e Ordenación Forestal, José Luis Xan Rodríguez, pero xurdiulle unha viaxe ás Illas Canarias, unha viaxe de traballo, sustituirá o seu director xeral de Recursos Forestais, co mesmo título. Así que mañá remataremos. Ata mañá e boa noite. Moitas gracias. No, deixa que apago despois o conserxe, porque non sei que...